Eu creo que é un gran día para o autogoberno de Galiza. Eu, en realidade, cando fixen esta proposta no mes de outubro, no debate do Estado de Autonomía, fixena precisamente con esta intención, de que a proposta fora unha proposta para unir. Eu creo que un goberno ten que facer eso, intentar unir aos cidadáns e intentar, en representación dos cidadáns, unir as forzas políticas. E o temos conseguido nesta ocasión, e creo que é unha ocasión para felicitármonos todos, porque isto é obra de todos e de todas, e, por lo tanto, de todas as forzas políticas. Creo que é moi importante porque o autogoberno son competencias, pero o autogoberno tamén son actitudes. O autogoberno avanza na medida en que haxa unha actitude positiva en favor do autogoberno. E hoxe o Parlamento Galego, que a súa resolución unánime, demostrou democráticamente que hai unha actitude positiva en Galiza en favor do autogoberno. Porque se todas as forzas políticas coincidimos hoxe en reclamar unánimemente esta transferencia, é porque sabemos que maioritariamente a sociedade galega quere que competencias como o tráfico e a seguridade vial residan en Galiza. Eu vou ir a Madrid con espírito constructivo a defender a transferencia do tráfico e da seguridade vial a Galiza e vou a facelo co aval de que todas as forzas políticas reclamamos isto. Non é unha proposta do BNG, é unha proposta de todas as forzas políticas e, polo tanto, unha proposta maioritaria da sociedade galega e, ademais, vamos ir ca forza de reclamar algo que outros xa teñen e que, polo tanto, só pedimos igualdade para Galiza, igualdade con Euskadi e con Cataluña, igualdade para as nacionalidades históricas que en termos constitucionais temos ese recoñecemento. E só me queda pedir ás forzas políticas estatais en Madrid, ao Partido Popular e ao Partido Socialista en Madrid, que non teñan vértigo, que non pasa nada, que aquí en Galiza todos estamos de acordo en que o tráfico e a seguridade vial poderase xestionar moito mellor dende aquí, dende nós mesmos, e que o democrático é atender a unha petición unánime de Galiza. Ninguén entendería unha resolución diferente que non fora a aprobación por parte do Parlamento do Estado do que aquí unánimemente os galegos e as galegas reclamamos democráticamente.